Agora escoitaremos o grupo de alumnos seleccionados polo Llaston de Nalvei para a sección grupal do certame Ler e Escoitar. Os seus nomes son Lucía Rico, Irene Barreira, Ana Freijo e Lara Arias. Cursan segundo da ESO. A marea nunca sobe en Negueira de Muñiz, e iso que a vila está na beira dun encoro. Na outra orela atópase Foxo, Ernes e outros lugares ocupados por hippies a finais dos anos 60. No fondo do val hai unha gran pena, Guipelbolfe, a que soben os lobos para ouvearen nas noites de lúa chea. Os veciños dun lado e do outro non temen xa que a auga solague as súas casas, porque a marea nunca sobe en Negueira. Soamente subiu nunha volta, hai medio século, cando abriron o encoro de Grandes de Salime. A marea medrou de vez, mergullando as aldeas da Vagada. As autoridades franquistas informaron aos veciños de que debían marchar para que xente de máis lonxe da alén da Fonsagrada e mesmo de alén de Grandas gozase de luz eléctrica. Os residentes de Negueira precisaban tamén dela, mas ninguén lles explicou o motivo de que eles quedasen sen casas e sen leiras para gozaren de muxideiras e televisións. Todo o que sabían era que debían deixar atrás o seu para colonizar terras despoboadas da terra xa, porque así lle lo mandara Fran. Nin sequera o Ventosela, quen se atrevía a decir a verdade en todo o tempo porque estaba sempre bébedo, fixo comentario ningún. Medio século atrás, o borrachón limitárase a subir nun dos camións que dispuxeron as autoridades e a sentarse en chistar entre colchóns, mantas, potas e gaiolas con pitas. Ignoraba onde se dirixía. O Ventosela apoiou a caluga nun saco con sal e os pés con restos dun porco que os seus donos mataran, temendo que non chegase vivo a terra chá. Dormiñou a viaxe todo. A súa muller encrequenouse o seu carón co bebé de ambos os dous no colo. Na chaira, cada expropiado recibiu unha granxa ampla e moderna e unhas terras que tamén se solaban, mas soamente durante a tempada de choivas. O Ventosela non se preocupou da súa propiedade que lle asignaran. Nin sequera a documentación foi recoller. Preferiu andar bebendo de casa en casa e dormiñando de palleira en palleira. A súa muller abandonouno en canto foi informada de que a familia quedara sen granxa porque o día que repartiran o seu home estaba nunha xolda. Ela marchou a servir para a Coruña levando o seu meniño. Ao contrario que as persoas de 50 anos atrás que marcharan obrigadas, Xoel quere deixar o lugar onde vive, Foxo, porque sabe que a marea nunca vai subir ali. O mozo soña con embarcarse nun petroleiro en Vigo e navegar en liña recta ata o peirao 42 de Nova York. Os petroleiros teñen de positivo que nunca regresan, que navegan de continuo dun océano para outro. De enrolarse nun petroleiro, nunca tería que volver a Foxo, o lugar en que a súa nai ocupara unha casoupa nos primeiros anos da década de 1980. O rapaz acelerou o paso, porque empezara a chover. Como cada día o seu amigo Guillerme trouxeron o Suzuki Santana dende a Fonsagrada ata Negueira de Muñiz. Guillerme era empregado dunha construtora nesa vila e vivía en Negueira, que ficaba xusto en fronte do Foxo, pero atravesando un encoro. A Consellería de Educación dispuxera un Land Rover para trasladar ata a escola de Negueira os rapaces da súa aldea. Mais el xa cumplira os 16 e rexeitaba montar nel porque ia cheo de meninos. O mozo seguía cruzando o Salto como sempre, nunha lancha cedida pola Deputación de Lugo que servira para controlar as carreiras de piragua no río Miño. Dende alí subía a cabalo ata a súa casa. Cando neno, o camiño dende Negueira ata Foxo non estaba franco nin contaban cunto do terreo. Os cativos vestían chalecos salvavidas e sentaban no bote para deixaren que Helmut Gross, un alemán grandeiro que vivía na comuna, remase. El bogaba para cruzar os nenos ao outro lado. Ese era o nome que os comuneiros daban á beira en que asentaran. O que en Negueira chamaban a comuna, chamábase outro lado para eles. Nos días de vento, a embarcación abalaba como se fosen montados nunha montaña rusa. Nunca acontecera nada tráxico ata que Mick Joyner afogou. O inglés fora o cantante de The Falling Stones, unha banda de rock que acadara son internacional. Canso de diñeiro e fama, abandonara todo e acabara de hippie en Foxo. Unha noite, regresando co seu amigo Helmut dun esmorga na Fonsagrada, caeu na auga. Beberan tanto que Mick foi incapaz de nadar e o alemán incapaz de botarlle unha man. O Ruxe culpou a Helmut, dicindo que o empuxara. O acusado non deu aturado tanto díxome e ás poucas semanas apareceu pendurado dunha corda. Xoel non coñecera o seu pai, mas estaba certo de que era Helmut. A nai sempre lle dicía que ele era froito do amor colectivo de todos os que convivimos algunha vez en Foxo. O mozo protestaba entón e requiría saber de quen era fillo. Ela argumentaba que lle era mellor ignoralo,
porque así tes 12 pais que miran por ti no canto dun. Pero ninguén fora quen de tirarlle da cabeza que aquel mangallón louro, de ollos azuis e nariz ancho, fora quen o concebira na súa nai. Xoel partillaba a súa cor de pelo e de ollos. Era alto como o alemán, aínda que moito máis delgado. Na faciana imitaba a súa nai, así que, por esa banda, nada quitarían limpo. Mesmo lle chegaba todos os días a sensación de que Helmut o trataba con máis agarimo que os outros nenos. Xantar e ceara na súa casa en milleiros de ocasións, sempre que a súa nai non aparecía pola vivenda ou sempre que aparecía sen comida, mas nunca se atrevela a chamalo papá e o xermano aforcou sen darlle tempo. Pero tanto a súa nai como o seu presunto pai compartían nacionalidade e idioma. Iso dáballe moito que pensar. Porén, Helmut era un langrán e o rapaz rexeitaba un país así. O seu modelo paterno era Guillerme. Guillerme era un home que traballaba e recibía un salario mensual. As súas xeiras na construcción eran desagradables, sempre exposto a ventos e choivas, pero gañaba un soldo que lle permitía habitar nunha casa normal, con televisor e calefacción para invernía. Por mor de carecer de pai recoñecido e de que a súa nai rexeitara traballar porque o traballo termo de explotación capitalista, o día a día de Xoel era incómodo. Se quería cantarse, había que apañar ramallos para acender a lareira. Se quería mirar un programa de televisión, había que montar no bote e remar a tanegueira para ir ao bar.